E en canto ao Partido Popular, señor Varela, vostede di que me ten respeto, eu hoxe xa lle teño menos. Cinismo e hipocresía do Partido Popular. Nos vimos aquí a reclamar un xesto ético e erramos, porque lle reclamamos un xesto ético a quen parece non ter ética. Non agardábamos tampouco outra resposta, pero despois non veñan a pedirnos minutos de silencio hipócritas e non veñan con discursos sobre dereitos humanos ou que a vida humana é o primeiro. Vostedes están amparando a criminais de guerra, están amparando a violencia exercida contra a poboación civil, están amparando a quen fai negocio coa guerra a costa de destabilizar amplas zonas do mundo, provocando morte, pobreza, fame e sufrimento. O seu é un discurso cínico e hipócrita, de quen fala que loita pola democracia e a liberdade contra o terrorismo, cando en realidade detrás hai un único interés, a concentración da riqueza a base do control de recursos que deberían de pertencer á soberanía destes povos. Din querer loitar pola democracia e a liberdade, pero vostedes e o goberno do Partido Popular abraza regímenes antidemocráticos que violan a cotíos dereitos humanos, como é o caso da Arabia Saudí. Vostedes armaron, os americanos armaron os grupos yihadistas. Falan vostedes de condenar a violencia cando lles convén, pero amparan e defenden o negocio das armas. Tentan criminalizarnos, chamarnos oportunistas, a quen defendimos dende o primeiro momento a mesma posición. Non nos tilde de oportunistas a quen levamos dende o minuto 1 loitando contra a guerra. Isto non é de hoxe, señor Varela. Levamos dende o minuto 1 reclamando non a guerra. E o señor Rajoy, o goberno do Partido Popular, tuvo moitos anos para pedir perdón por entrar nunha guerra que causou mortes cunha mentira por diante. Non houbo tal informe, houbo un informe ao contrario que decía que non había armas de destrucción masiva. Non foi un erro, foi unha mentira deliberada. O que vostedes amparan é a infamia dun goberno indigno, dun PP sumiso cos poderosos e cómplice cos asesinatos, torturas, ca destrucción. Algún día os verdadeiros culpables serán xulgados, e os culpables principais non son só os que apretan o gatillo. Entre os principais responsables de morte e destrucción en Irak están Aznar e Mariano Rajoy, porque nós temos memoria e non esquecemos.